Deille moitas voltas e aínda así non sei se volver foi a decisión acertada. Consólame pensar que van ser só uns días. Don Tomás sempre dicía que non hai que dubidar á hora de tomar decisións. Nunca hai que arrepentirse de nada. Todo suma. Supoño que por iso decidín marchar e non mirar atrás. Penso que volver e ter que enfrontarme a todo o que aquí pasou, co Rata, con Ana, co Zalo, vai ser demasiado. Non podo evitar dubidar. Non está ben forzar as portas das casas alleas. Clara, como me atopaches? Pasei pola tua casa. Teu pai díxome que te foi buscar a estación e que despois pouco paraches. Así que supuxen que estabas aquí. Como viches? Ben, polo menos parecía sobrio. Ten días bons, pero xa sabes que a estabilidade nunca foi o seu forte. Sí. Bueno, e ti que tal? Non me podo queixar, disfrutando da miña independencia. Dilo como se fose unha novidade. Sí, sempre me gustou ser autosuficiente. Sabes? O que máis boto de menos en Madrid é ter alguén como a ti. Alguén... Como? Unha moi boa amiga coa que poder. Sí, xa. Unha amiga. Sí. Vasme dicir que o pasábamos mal. Eu creo que non era o caso. Tes razón. Botábate moito de menos, Milo. Eu a ti, Clara. Este sitio tráeme 1000 recordos. Cando era neno viña aquí case todos os días. E agora que ves buscando aquí? Non sei. É o único lugar da vila no que me sinto ben. Seguro que estás ben? Que tal vai todo por Madrid? Non está mal, pero tampouco estou seguro de que ese é o meu sitio. Pode que teña razón e vir aquí para despexarme non me veña mal. Grazas por chamar. E insistir.
Bueno, pois por aquí todo segue como sempre. Bueno, xa sabes, Rata e Ana seguen xuntos, nós parece que pouco a pouco imos sentando cada vez máis a cabeza. Eu agora coido anciáns e... O avó? Sí, o teu avó. Rubén traballa agora en Ourense e eu sigo disfrutando da soltería. Nunca che gustou estar atada a ninguén. Cantas tardes temos pasado nesta casa? Toda a vida, como a quen di. Pasábamos o verán a rolos pola costa do xardín. Que paciencia tiña don Tomás. Se non fose por él, non sei como tería sido a miña infancia. Lembras que meu pai non me quería deixar vir aquí porque dicía que don Tomás non era de fiar? Sempre tivo que cargar coa cruz que este pobo se empeña en impor a todos. A xente fala sen saber. Só por pensar de xeito diferente a eles, a tiña que ser unha mala persoa. O que é a inocencia? A nós importábanos ben pouco o que se dixese ou deixase de dicir. A nós importábanos o que había. Sen prexuizos. Non como agora. O único malo de ser nenos é que despois te convirtes en adulto. E despois mira como acabamos. Milo. Por que marchaches a Madrid? Nunca nos diches unha explicación. Tivo que ver con... Os motivos foron moitos, pero iso xa dá igual. Foi polo de Zalo, verdade? Non foi culpa túa. Non foi culpa de ninguén. Éramos os nenos, unha broma que saiu mal e xa está todo... Clara, por favor. Non quero falar diso agora. Vale, perdoa. Xa sabes que... se queres falar... a que metes. Querían que fose unha sorpresa. Pero como non che gustan, vou-te avisando. Quedamos nunha hora na Alameda. Imos case todos. Quedei co Rata na praza. Temos que mercar a bebida. Ti que? Tes moza ou disfrutas da soltería? Non, xa non. Deberías ir ver o teu avó. Bótate moito de menos. Di que non sabe o que ten. Que ao final todo o mundo lle escapa. Pero o meu non foi culpa del. Nin o da miña nai tampouco, vaya. Xa. Cando vai sol, pídeme que o saque ao balcón. E pasa ali o día mirando pasar a xente. Recórdame a ti, sabes? Que nas clases botaba o día pasmando cara a fiestra. O que se falaba ali dentro pouco me interesaba. Sí, ti querías ir a descubrir mundo. E se chove? Se chove, pasamos o día mirando a televisión e preparo a cena ata que chega teu pai. Últimamente non o visita moito. Debe estar facendo algunha paña. Facía tempo, Espera. A próxima invito eu. Xúroche que desta vez vai en serio. Ei, mira. Lo estás nervioso porque me... Mil. Rata. Que tal? Como che vai? Bueno, nenos, eu voume, que entro nun anaco a traballar. Vémonos a noite xa me pos o día, Milo? Que rapaz, ten contón de miras, que o seu cuiño ten dono. É que, a ver, se és un triunfador deses de traxe e gravata ou que? Case. Case non, pero mírate, se o que pareces é un hipster deses dos que vai á moda. O que pasa é que non che medra o bigote ou que? Sí, vai ser iso. É que, a ver, imos o importante.
Fódese moito alá por Madrid ou non? Que non me entere eu que o meu colega pasa fame, Bo, rata, segues igual, Pero que pasa? Se sabe lo que din. As cousas vos non deberían cambiar nunca, Que parece mentira. Non me podo creer. Que pasou? Nada, que acabo de lembrar que teña que mandar unha mensaxe. Volviches beber? Anda, quieto. Ramiro, outra vez? Só foi unha. Foi para celebrar a volta do rapaz. Sí. Pois non sei se esa volta será para ben ou para mal. Anda, tira.